Bos días a todos e a todas. Hoxe estamos aquí para presentar unha competición de deporte individual. As competicións de deporte individual ata agora están tendo moitos problemas para celebrarse, pero están xa comenzando a aparecer. Falamos concretamente do karate. O karate é o Campeonato Galego Infantil que se vai celebrar no pabillón do Ristollal. Este sábado, en horario de mañán e tarde, que nos vai a acercar a Santiago a unha morea de participantes. Este deporte, o karate, o ano pasado deu un paso de xigante, concretamente con dúas participantes no Campeonato de Europa que acadaron medalla. Nos, dentro do Concello de Compostela, alegrámonos porque creemos que estes deportes minoritarios teñen que avanzar e trataremos de axudalo en toda a medida que podamos. Hoxe está aquí para falar da parte técnica Óscar, que agora é o, se non me equivoco, o presidente da Federación. Ata agora era Carmen, que nos deixou un equipo que ten moita motivación e que vai a facer todo o posible por continuar a súa labor. Gracias, Esther. Bueno, pois, para nós, para a Federación Galega de Karate, pois, é un placer ubicar a competición que seguramente sexa máis importante no noso calendario deportivo, que é a competición do Campeonato Galego Infantil, pola importancia que ten o deporte de base e polo volume de participantes que congrega este evento. Eu quero agradecer sinceramente ao Concello de Santiago e personalmente a Esther como concelleira a posibilidade de traer para aquí esta competición nun momento tan difícil para o deporte, pero que estamos loitando todos por sacar adiante as nosas actividades, actividades que están a desenvolverse seguindo un rigoroso protocolo de prevención frente á pandemia, protocolos que están aprobados pola Secretaría Xeral e que garanten que se poida proporcionar un espazo seguro de práctica deportiva a todos os participantes. Entón eu agradezo de verdade que poidamos ter a posibilidade de facer este campeonato aquí en Santiago de Compostela. E, como dixen, é un campeonato que vai a congregar no pabillón municipal do Ristollal as categorías inferiores, de benxamín a xuvenil. Son nenos que teñen, o tramo de idade é dos 5 aos 13 anos. Van participar 137 deportistas de 20 clubs federados de Galicia, unha cifra moi inferior a outros anos, a outras edicións, que habitualmente congregaba 400 participantes, pero que, a vista das circunstancias, para nós é un éxito, que 137 rapaces se animen a participar e que lle dean un lugar de privilexio e protagonismo ao karate en Santiago. A competición, como ben dixo Esther, terá lugar en xornadas de mañá e tarde. Na xornada de mañá, que dará comezo ás 10:30, estarán as categorías de alevín e infantil, e na xornada de tarde, que dará comezo ás 3:30, estarán as categorías xuvenil e benxamín. Todas as categorías competirán nas modalidades de kata, que é o apartado das formas de técnica, e no apartado de comité, que é o combate. Entón, eu animo a todos aqueles interesados no karate a seguir a competición a través da nosa canal de YouTube, porque nós imos a retransmitir a competición por streaming, porque como é normal en estes momentos, é unha competición que se disputará a porta cerrada, sen presencia de público, pero ainda así todos os seguidores do karate e todos os familiares e amigos dos participantes poderán ver a súa participación a través da nosa canal de YouTube. E pola miña parte, nada máis, reiterar un vez máis o agradecemento ao Concello de Santiago e a Esther porque poidamos celebrar a competición en Santiago e esperamos volver o ano que ven con máis forza e nunha situación mellor. De momento non hai preguntas. Non. Bueno, nada, desexar a todos os participantes a todo o equipo que rodea esta competición que saia todo ben e que a ver se pronto podemos facer unha competición na que o público participe e vexa
este deporte que é tan impresionante. Gracias. Non? Vale.